olor a un dos Unha pans. recendo do pan. É que o pan galego é outra cousa, Madre mía. Pero... outra cousiña. Ti sabelo ben porque eres de zona panceira. Sí, pero a mí este pan ten un cheiro especial. Faíseme coñecido, Rocío? Será ali pola zona de Friol, non? Será de Friol? Sabelo ben porque eres ti dali. Hoxe marchamos ata a parroquia de Ousá. Unha parroquia que, aparte de ser fermosísima, sí, conta con 30 familias e 6 panaderías. Ali o pan non lles falta. A tradición panceira en Ousá é de anos e anos atrás e a maravilla é que de avós a fillos, a netos vanse pasando esa tradición e fan un pan maravilloso. Pero estivemos en Friol, sí. Estamos en Friol e Duarte tamén estuvo ali, incluso repartindo pan cos veciños. Vamos a velo. Oxe, en hora galega, hai fun e hai pan. Vámonos. Vámonos. Venga, o lío. Que ten de especial o pan que nos trae este home todos os días á casa? Pois moi bueno. Podes ter 3 ou 4 días que sabe igual. Con que máis rico está? O mellor co chourizo, co queixo? Con que lle gusta máis a usted? Con touciño mesmo. Co touciño? É logo. E polo menos o mozo pórtase ben. O mozo demasiado. Sí. Sí, eu digo que teño netas e que lle recomendar unha neta. Pero non hai maneira, non? Non. Non hai maneira. ¡Pan de Ousá, señores! ¡Pan de Ousá! Pan de Ousá, panadería de Alvariño. 4 bolos quero. 4? 4. Que é tanto? Para comer. Xa non se nos nota. Non, pan moi ben. Nós levamos moitos anos comprándolle, verdad? Sempre ao mesmo sitio? Sí, sempre, sempre. Moitos anos. Pero por que? Que ten de especial? Ai, pois non o sei, pero algo ten especial. Temos que preguntar ao Javier. A ver, Javier, que ten de especial ese pan? É un pan que aguanta bastantes días sin problema, é feito de masa madre e aguanta máis, é textura moi diferente. Na vila sodes, vou botar por fora, 30 familias e 6 delas son panadeiras. Sí, somos casi, hai máis panadeiros que xente casi. Como é iso? De onde ven esa tradición? Xa é dos antepasados. O pan de Ousá ten moita fama e seguimos a tradición, como sempre. Vai, a suerte. Todo forte, carallo. Cando non hai ninguén na casa, como faz? Normalmente sei o que queren cada un, xa casi non fai falta nin o que me digan o que queren. Xa yo deixo colgado e ao día seguinte... Vou entrar eu, así, para mandarlle un saludo á señora. Así. Pensei que non ibades estar. Que tal? Bos días. Buenos días. Ibache traer o pan. Me dixo Javi, lévalle aí o de sempre. Sí. Está bo. Cruxente, o sea, é espectacular. Aquí, xa te digo, nada máis chega xa, pum, a cortar o pan. Bueno, pues nada, moitas gracias. Encantado. Lévame as chaves a túa casa. Leva, Okay. con confianza. Sin problema, moitas gracias. Hasta logo. Come, Rocío, que son as 7:42 casi da tarde e é hora de merendar. Come, como Fala ti que eu vou probando que este pan está che ben. O pan de Friol, Pois mira, vamos a facer unha cousiña, xa que te vexo aí comendo pan de Ousá. Oiches, tens que traballar tamén, non? Como só. Vamos percorrer o mapa, porque mira, fíxate, xa marcamos Friol, pois de Friol imos baixar, percorremos toda Galicia, Rocío Durán, para ir a onde? A facer máis pan a Lobios. Sabes onde imos exactamente? En Puxedo, unha aldea maravillosa, porque ali, fíxate nesta historia que é impresionante. Os propios veciños en Puxedo, en Lobios, teñen un forno comunal. Estaba destartalado, estaba desfeito, e eles mesmos recuperárono. E nós queremoslo visitar, por supostísimo. Pero, sabes que nos leva a facer pan por Lobios? Aurea e Rosa, dúas artistas que mirade pa aí como a masa. Non fai, eso deixa estar, fai un puciñín, así é como se amasa. Aquilo que está no medio é a masa madre. Revolvendo, pouco. Claro, botelle máis fariña, senón non che ven iso. Sí que vei. Cando se acaba de amasar, se chamaba sen pillar a masa. Así, a última cousa que se lle fai é este, que estou facendo. Así. Para aí. Botelle unha fariñiña. Ahora fai unha cruz e dille que dio lá a crecente ao señor San Vicente e ao demo que Esta rebente. crecente, ao señor San Vicente, e ao damo que rebente, e a Dios primeiramente. Ten que botar 2 horas. Non é todo con liña, todo artesanal, que pensas tú? E agora que viño o Julio barrer o forno para metermos para o forno. Julio, eu se non ver barro eu. Fai algo que ainda non fixeches nada. A lavar, e barre o ben, senón despois xa nos os carbuzos non pan. Este é o trote para barrer o forno. Pantelos vellos ou chaquetas vellas, átanse aquí con un alambre, e mollese aí nun cesto na auga e este é o que barre o forno. A ver, Julio, para aí. Ahora trae o foco que está aí. Por aí está. Mira, ainda ten alá borrallo, A ver, barrelle as beiras, con medio xa vai bastante ben, pero as beiras ainda ten un borrallo.
E logo non hai outra pá. Non, a outra está lá no tuco aquí atrás. Esa ten un mango máis longo, pero a outra é redonda e mellor. Ademais, nin é redonda, nin é... Rosa, que vamos facer co coitelo? Hai que Hai que cortar, darlle os cortes. Para que non levanta co día para arriba. Canto tempo forma que hacer? 2 horas compren, e no inverno máis. Que ten o pan do xurés? Ten o fermento ca levadura, ca masa madre, As fariñas. trigo e centillo. Hoxe xa está cocida, mira. Mira como toca ben. O Julio di que ten que tocar como un tambor para estar cocida. E que se emprega para sacala do forno? A galla Para que vale? para sacar o pan é de madeira con 2 gallos. Haberá que probar o pan do xurés ou... Imos ver como está, a ver como sai. Mira que ben corta para estar aquí. Isto chamamos de fatigas de pan. Eu voulle botar o dente xa. O pan do xurés é pan, É pan. Viva o pan do xurés! É para dentro.